quero triunfar máis por eles que por min. Todo o que pasaron por a miña culpa, eu chorando, eles tamén, pois, a saber o que sentiron. E para min era como unha débeda, estou cumplindo o meu soño e o seu soño. Entón, ¿Estás nerviosa, Nuria? Un poco. Benvidos e benvidas a un novo vídeo de Fica coa Bola. Estamos no Estadio Nacional de Varsovia. Aquí xoga os seus partidos a Selección Nacional de Polonia. Hoxe imos vivir a final da Copa Polaca entre o Pogoń e o Wisla Cracovia. Thank you, thank you. Obviously, Pogoń. No, mira. O Pogoń da Primeira División e o Wisla Cracovia, que está agora mesmo na segunda, o alcumado Estrela Branca, un histórico do fútbol polaco, o club deportivo máis antigo do país, agora mesmo vido a menos, e busca regresar á máxima categoría, busca gañar o seu quinto título de Copa para xogar o ano que ven Europa League, pois a base de españois, porque chamanlle o Spanish Wisla, ten 9 españois, 9 xogadores españois, tamén o técnico é español, Rudé, e por suposto están pois dous ex do fútbol galego, como son Marc Carbó, ex do Lugo, e tamén David Junca, ex do Celta, pero por suposto Álvaro Ratón, o porteiro do Carballiño, e tamén o noso lóstrego, o noso Miki Villar. Miki, confías? A tope, a tope. Iso non se duda, non? Compadre, confías ou Iso non? non se duda. Maguibe. A tope. Con la cope. Pola Copa, non a Copa. Ah, copa. Xa está emocionado. Que se non empezou o partido. Cando empeza o partido, que non mirará. A chorar Lo aí. que me queda. Ay, Dios mío, Dios mío. Gloria, Dios mío, Dios mío. A Marea Vermella, a última final do Wisla Krakow no 2008, o último título no 2003. Hoxe vai haber aquí preto de 60.000 persoas no Estadio Nacional de Varsovia. Comezou a construirse no 2008, inaugurouse no 2012. A ver, non é a Seiroas, non é a Gándara, non é Riazor, non é Balaídos, pero ten boa pinta, non vai estar nada mal. A ver que pasa. Wisla 3, Pogoń 2. Vamos. Porra. 2-3. 2-3. Miki Villar marca el definitivo. Maguiber. 1-2. O puede empezar el primero o el último. Sí, Empeza seguro, ganando seguro. o Pocos. O Pocos. E despois marca Rodado e Miki Villar. 1-2. Faltas ti para a porra, Gabriela. Que lle pos na porra? Uy, a mí esto se me da muy mal. Vamos a ganar 2-1 y va a marcar Miguel, obviamente. Let's go! Vamos, Wisla. Miki Villar.
resultado, gafas, 0-0. Tivo boas ocasións o Visa no primeiro tempo, tivo 2 balóns ao pau, a ver se entra Miki no segundo tempo e levanta o título. Imos! Acaba de ter o Vince la pase de Miki. Acaba de marcar Rodado segundo despois de forzar a prórroga e nós aquí comprando para beber, vímolo de casualidade. Descanso da prórroga. Ale, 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 ale. Mira que cara te pique, está en un poco máis na patata. Chegar Miki Villar o Wisla para que conquistara súa quinta Copa de Polonia. Casi o goleador, porque dicen que iba a ser Miki e Rodado e ao final foi Satrústegui e Rodado. No 98, un pouco máis. 1-2.
sei moi ben resumir o que acabo de vivir, o acabamos de vivir todos xuntos. Acaba de ser espectacular. Que ambientazo. Case 50.000 persoas. Marcan no 98 cando engadiran 7 Satrústegui. Despois un cagadón criminal do Central cando estábamos pedindo de beber porque tiñamos a gorxa xa de cantar reventada e marca Rodado o segundo. Clave a entrada de Miki, sen dúbida. E esta locura que me contades disto? É unha tolemia, é unha tolemia criminal. Así que nada, parabéns, evidentemente, sobre todo a Miki, Álvaro Ratón, Carballiño e Nigrán. Xa os coñecen en Polonia, me cago en tal. Bravo. Super. Bravo Alan! Alano! Tam z kim stoi? La enfermería va a ganar la copa. Entre tú y Loco. Ahora beber. Bravo, bravo. Bravo. Hay despertador. ¡Qué alegría, Algo que celebrem, Me dijo Dani Vidal que le mandaras unas Mizuko, no sé si te suena un tal Dani Hostia, Vidal. sí, claro que sé quién es. Dile que a final de temporada hablamos, a ver si me sobran algunas. Enhorabuena, tío. Gracias, tío. Nuria, Nuria, Nuria. Como Nuria, no hay ninguna. Me han grabado, vaya patatita. ¡Espera, corta! ¡Qué orgullo! Ya, mira ¿chocolate? Uf, no, Pesa, adiós, me cago en tal, chaval. Sí, señor. Puedes marcar también, Sí, casi. Casi. Top family in the world. Hombre, vamos así. Pisamos fuerte. Dale un trago, ahí está. Ahora que eres campeón, un día prometiste ser accionista de Frica Coca-Cola. Hay que falar ahí, hay negocio. Bueno, hay prima, Hay entonces... negocio. Algo para repartir. Algo puede caer, Un 0,01% de que es eso. Parabéns, amigo. Tampouco tanto para... Eres o ficaboleiro con máis vídeos na historia da canle. Tiña que pechar o Merecido círculo, tamén. claro. Tiña que pechar o círculo así. Sí. Bueno, o círculo non está pechado. No, ainda queda. Home, claro. Pasa por outro título ahora. Non sei se título, pero bueno, contenido seguro. Parabéns, amigo. Gracias. Non é de chocolate, non é de chocolate.